Se buscas traballo que seña do Estado, fala castellano que es máis educado. Somente en galego poderás falare cando veña o tempo de irmos votare. Se faz un escrito pro gobernadore. Soy o castellano, entende o señore, e si en galego queres facer, dalle garantías dos votos que atere. Ai lalero, ai lalero, ai lalero, ai lalá, ai lalero, ai lalero, ai lalero, ai lalá. O falar galego está moi ben visto, pois tamén o falan algúns ministros. Non é que lles naza, é que lles convene, para buscar os votos de que nos mantene. E así que consiguen o que les quería, esquenceulles todo o que prometían. Falan castellano por moitas razóns, e o galego queda para outras eleccións. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. Algún señorito que o fala hoxe en día é por destacarse dunha minoría. Son ovellas negras na nosa nación, son os que nos foden cando hai ocasión. A patria galega terá nova vida cando todos falen como a Rosalía. A fala galega a ser a primeira, para que Galicia non seña estranxeira. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. Esta terceira conferencia do 18º ciclo de xornadas de información sociosanitaria de Outes e as terceiras xornadas do programa universitario de maiores aquí en Outes, do cuarto ciclo da USC. Como sempre, e antes de empezar, agradecer ao Concello de Outes, o Centro Social, o Centro de Saúde, a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, a Universidade, por suposto, a Disbismur, a Asociación Cultural Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada que nos dá o visto para realizar estas charlas. A de hoxe, pois, en principio unha charla que poderíamos considerar dura. Falar de economía durante 50 minutos está complicado, e se a vez relacionamos esa economía coa saúde, pois o tema quizás se volva máis complicado, non? Máis difícil de entender moitos conceptos, e moitas veces non é a economía que se utiliza para ter saúde, para que os cidadáns ten saúde, senón os recortes que se producen nesa economía para que a saúde non sea o máis normal que debería ser nunha sociedade. Para elo, e decir que a conferencia esta é a número 137, dende que empezamos esta aventura. A conferencia de hoxe, pois bueno, nos la vai a dar Adrián Dios Vicente, que como sabedes é doctor, pero en económicas, e é meu fillo. Se alguén non o sabía, agora xa o sabe. Cando yo plantexei, a verdade é que en principio casi me dixo que non, pero con eso de decir, bueno, insísteme, e insistí, claro, eu quería esta conferencia e dada por alguén que supera que podría saber explicado. É dicir, non todas as persoas que saben moito dun tema o saben explicar. E eu sei que Adrián sí que o sabe explicar, sí que sei que o pode facer didáctico, que o pode facer ameno, e que, bueno, partindo da historia de que Adrián naceu aquí, naceu no hospital, por suposto, pero naceu aquí, decir que aquí lle chamades Adrián, e lle chamamos Adrián, pero en Compostela e toda a súa vida de relación lle chama a todo o mundo Outes. Non quería que o dixera, me dá igual, como outras moitas cousas. A cuestión é que sea a realidade. Sin enrollarme máis e sempre esperando que a conferencia sexa, como decimos, didáctica, amena, e que o coloquio posterior nos saque a todos de moitas dúbidas que podamos ter, pois xa agradecendo a presencia de todas e de todos vos,
e, bueno, e de Elvira que temos aí no pé do cañón, agora incluso facendo, porque temos aquí algún fallo, que temos tamén sacando as fotos. Vale, pois sin máis, dou a palabra a Adrián, e cando acabemos, como sabedes, pois, bueno, faremos o coloquio. Grazas. Casi vou falar de pé, escoitaseme ben, non hai maior problema. Prefiro falar de pé, que senón, se xa vai a ser moi aburrida, porque a presentación xa vedes que foi así como isto vai a ser duro, vamos a intentar facelo o máis ameno posible. Antes de nada, gostaríame agradecer polo convite, se non sabíades que me acaba de presentar o meu pai tamén, e agradecer o convite doblemente, en primeiro lugar, porque sempre é de agradecer que conviden a un a falar sobre algo, pero agradecelo doblemente porque ademais faise na miña terra, porque eu nacín aquí na serra e aínda que só vivín 8 anos, pois sigue estando moi presente na miña vida. Entón, pois si sempre é un placer ir a algún sitio, é un doble placer que ese sitio sexa aquí, non? Entón, en primeiro lugar ese agradecemento, e a partir de aquí comezar a falar algunhas cuestións sobre economía e saúde, porque realmente cando se me convida a charla e me dixeron, tes que falar de economía e saúde. Dixen, mi madre, hai moitas cousas que decir, que significa economía e saúde? E realmente isto daría para falar moito, entón vou a intentar dar algunhas ideas clave sobre como funciona a economía e sobre como eso afecta a saúde e sobre todo como afecta a sanidade. Eso vai ser un pouquiño o que intente explicar hoxe, pero baixo unha premisa. Se eu veño aquí e falo 50 minutos, ao minuto 15 ninguén me está escoitando xa e no a segunda media hora habrá xente dormindo. Vamos a intentar evitar que ninguén se nos durma, ¿sí? Entón, vou a intentar de vez en cando ir facendo preguntas para ver que opinións tedes e bueno, vamos a intentar ir respondendo preguntas. Vamos a intentar responder cales son as cuestións e por que se toman determinadas decisións que afectan a sanidade, que afectan a que haxa ou non haxa un centro de saúde en Outes e que afectan que teñamos un hospital en Santiago ou non o teñamos, ou que haxa máis médicos ou menos médicos. Entón veremos, pois, como a economía funciona para que isto sexa así. Isto, digamos, que é un pouquiño do que me gustaría falar. E, de partida, o primeiro que quero comentar, e isto vai ser como moi breve e moi introductorio, a priori, para organizar a sanidade, realmente, temos tres opcións. Temos dúas opcións moi claras, que é que teñamos sanidade privada, se eu teño cartos, vou ao médico, págolle e cúrame, se eu non teño cartos, non vou ao médico porque non teño como pagarlle e non me curo. Ese sería o método a través da sanidade privada. Temos unha segunda opción, que é a sanidade pública, que é o que na súa maioría coñecemos aquí, que sería que o Estado nos provee de sanidade e independentemente dos nosos recursos imos poder ir ao médico se temos algún problema e nos van a curar e, polo tanto, poderemos ir vivindo e todos contentos. Esa sería a segunda opción. Hai unha terceira opción intermedia que sería a sanidade é pública pero financia a empresas privadas. É dicir, collemos os cartos de todos, cos nosos impostos pagamos eses impostos e eses cartos imos nos dar desde o Estado a empresas sanitarias que se van a encargar de curarnos. Desde a perspectiva da persoa que recibe esa sanidade, a priori non hai moita diferencia entre o segundo e o terceiro, porque vamos de forma gratuita a esa asistencia sanitaria. Pero sí que vai a ser diferente sobre quen ten que facer ese pago. Se é o Estado directamente quen nos dá a sanidade ou se vai a ser unha empresa privada que quere beneficio quen nos dá a sanidade. E realmente, para responder a esta pregunta, poderíamos preguntarnos moitísimas cousas, pero gústame facer unha comparación. Se o mercado funciona correctamente, sabemos o que é a oferta e a demanda, se ofrecen cousas e nós podemos comprar por máis ou por menos, según nós queramos. E eu pregunto, eu teño aquí este móvil, debeume costar, non sei, 250 euros. É o que estou disposto a pagar por un móvil. Hai xente que quere ter un iPhone e se vai a deixar 1000 euros en un móvil. Hai xente que pode comprar un móvil de segunda man que lle costa 100 euros. E iso vai a decidir en función da súa renda, en relación aos recursos que ten, e en base ás súas preferencias. Gústame un móvil máis caro, gústame un móvil máis barato. E eu pregunto, a ver quen é a primeira persona que se anima, canto estades dispostos a pagar por un teléfono móvil?
Canto diríades? 150. 150? O menos posible. Alguén que diga outra cifra, alguén que diga máis, menos? Ata 200. Hasta 200 estamos dispostos a chegar. Alguén poría máis de 200 euros por un móvil? Bien, me parece perfecto. Hasta 200 euros. A pregunta é, estamos dispostos a pagar 200 euros por comprar un móvil, pero se vos pregunto, canto estades dispostos a pagar para que vos curen unha enfermidade? O que sea. O que sea con tal de que me curen. O mercado, que para moitas cousas funciona moi ben, a ninguén se lle pasa pola cabeza que haxa empresas públicas que fabriquen, non sei, sillas, porque vamos a unha tenda e compramos unha silla, e se non nos gusta a silla non a compramos. Pero para a sanidade é un sistema que pode ser catastrófico, porque os consumidores non podemos escoller sanidade. Queremos sanidade e necesitamos sanidade. Entón, se deixamos que o funcionamento do sistema sexa privado, que haxa empresas que queren gañar cartos ca sanidade, o que vai acontecer é que nós, como persoas consumidoras, vamos a querer pagar o que sexa necesario, porque queremos estar sanas. Por lo tanto, aínda que en outras cousas o mercado pode funcionar ben, para a sanidade pensar en precios é complicado, porque todo o mundo estamos dispostos a pagar todo o que faga falta para seguir sanos. Eso como primeira idea. E entón, se chegamos a esta conclusión, e realmente a conclusión a que chegamos hoxe en día aquí, a inmensa maioría da sanidade en Europa é pública, chegamos á conclusión de que isto é mellor, a pregunta é, como conseguimos os cartos para que esta sanidade sexa o mellor posible? Pero antes de entrar aí, unha cuestión que non se comentou na presentación, eu realmente son profesor de Historia Económica. Gústame moito falar de historia porque cando falamos do pasado moitas veces aprendemos cousas sobre o presente. E a pregunta é, cando naceu a sanidade pública? Algúna idea? Cando se vos... Porque realmente é algo como que temos bastante asumido, temos asumido que hai un centro de saúde aí que nos van a atender, pero eso desde cando é así? Desde cando hai sanidade pública? Non hai moitos anos. Desde fai 50 anos. Mais ou menos. E isto é moi interesante, porque se o pensamos, temos moitísima sorte de ter nacido no momento no que nacimos. Porque se tiveramos nacido 50 anos antes, ou 100 anos antes, sería absolutamente impensable que houbera un médico para nós que nos atendera cando o necesitamos. Absolutamente impensable. Se o vemos en términos históricos, as persoas que temos que agradecer que teñamos sistemas públicos sanitarios son, en primeiro lugar, a Otto von Bismarck, un emperador alemán do Segundo Reich, finais do século XIX, o primeiro goberno da historia que establece un sistema sanitario público, moi diferente ao que coñecemos hoxe en día. Pero en 1883, en Alemania, hai un emperador que di: estaría ben que a xente poida curarse cando o necesita, e non só cando ten os cartos para poder pagar. Este é o primeiro momento no que aparece un sistema sanitario que podemos entender como actual. Fai 150 anos, non fai moito tempo. Isto en Alemania. Cando comeza a haber sistemas sanitarios públicos tal e como os entendemos hoxe en día? E aquí temos a Otto von Bismarck na esquerda e na dereita a outras tres persoas que influíron moito nas nosas vidas, que son Churchill, Roosevelt e Stalin, que son os presidentes en 1945 dos tres países máis importantes do mundo tras vencer a Segunda Guerra Mundial. Churchill, que era o presidente en Reino Unido, Roosevelt era presidente en Estados Unidos e Stalin era presidente na Unión Soviética. E ao rematar a Segunda Guerra Mundial, todos os países con máis capacidade económica, non así en África ou en América Latina ou en Asia, comezan a pensar que é importante que todo o mundo teña acceso á sanidade. Polo tanto, temos dous momentos importantes. Un emperador alemán, alá a finais do século XIX, e unha victoria militar na Segunda Guerra Mundial que di: creemos que o estado de benestar é a mellor forma que temos de organizar a nosa sociedade. E que significa o estado do benestar? Basicamente, que o Estado vai a ocuparse de realizar determinadas cousas que antes non facía. As dúas máis importantes, ou poderíamos decir as tres máis importantes, van ser sanidade, educación
e apoio á dependencia. Van a ser tres elementos que resulten fundamentais desa creación do estado do benestar. E isto só pasa a partir de 1950. Realmente non hai tanto tempo que vivimos en un mundo como este. O cal é algo que é moi boa noticia, porque é o que permite que teñamos unha esperanza de vida de 83 anos e non unha esperanza de vida de 60 anos como hai hoxe en día en outros lugares do mundo. É dicir, que se nós, por ter a sorte de ter nacido en Outes, imos poder vivir hasta os 85 anos ou hasta os 86 anos, e aquí hai xente que xa os supera, pero se tiveramos nacido 3.000 ou 4.000 kilómetros cara ao sur e tiveramos nacido en Senegal, aos 60 teríamos morto, polo simple feito de nacer onde nacimos. E iso é unha gran vantaxe que nos dá ter estado do benestar. A quen lle debemos o estado do benestar? A este señor simpático que temos aquí, John Maynard Keynes, que nos decía, que é un dos grandes economistas do século XX, e Keynes nos decía, é importante que o Estado faga cousas, porque senón hai veces, sobre todo cando hai crise, que a economía vai mal e a xente vive peor. Pero, sin embargo, se temos un Estado que faga cousas, as crises son menos crises. É importante que teñamos sanidade pública, porque a nosa xente vai a ter unha mellor sanidade, pero tamén é importante porque vamos a ter a moitos médicos que cobran un salario e como cobran un salario van a poder comprar sillas, entón as empresas de sillas tamén lles vai ir mellor. Entón, unha das claves do estado do benestar non era só proveer benestar, que sí o era. Era tamén intentar conseguir que a economía medrara o máis rápido posible, porque se entendía que se a economía medra, as persoas viven mellor. Digamos que esta era un pouquiño a idea que había detrás destes sistemas de protección social que se comezan a desenvolver nesta época. Que consecuencias tivo isto? Moitísimas, revolucionarias. De entrada, ese incremento espectacular de esperanza de vida. Ademais, provoca outras moitas cousas. Un aumento de productividade moi grande, porque se ora temos sanidade pública, se un traballador enferma, o curamos e pode volver a traballar. Se temos educación pública, un traballador que non tiña formación agora ten formación e traballa mellor. E a economía medra máis. As consecuencias que ten o estado do benestar en calquera economía son xigantescas. Xigantescas. E, de feito, unha pregunta que, por suposto, non tedes por que saber a resposta, pero a ver, que temos na cabeza? Que se nos ocorre pensar? Canto creedes que representa o Estado, as institucións públicas, na economía actual en España? Canto diríades, en porcentaxe, que representa o Estado? Canto creedes que é o Estado no total da economía española? Un 5%, un 90%? Un 10, un 40, alguén que se atreva. E non tedes por que saber esta resposta, porque... Eu creo que un 100%. É o que recauda un pouco, que maneja todo. Pero ti pensa que hai moitas empresas privadas tamén. É dicir, hai empresas privadas por un lado e despois temos o Estado. Tamén son financiadas polo Estado. En parte sí, en parte non. Porque se ti compras unha silla, eso genera actividade económica e aí o Estado só ten que ver no IVA que ti lle estás pagando ao Estado. Pero o resto é unha transacción entre un particular e unha empresa privada. Entre un 15 e un 20, escoitei por aí. Alguén diría algo máis? Un 40-50. Un 40-50. Ollo, se o Estado representa a metade da economía, nos parecemos bastante á Unión Soviética, Eso sona moi a comunismo, que a metade da economía sexa pública. E efectivamente é así. En España, o Estado, e probablemente a resposta máis habitual sexa ese 15-20. O Estado importa, pero hai moitísimas empresas, hai moitas persoas que traballan no sector privado, entón a referencia igual é un 15 ou un 20%. En España, hoxe, o Estado representa o 43% do PIB. De toda a economía, o 43% é o Estado. Se fóramos a Francia, temos que o 55% do PIB é o Estado francés. E se nos vamos a Estados Unidos, ese superpaís que está moi a favor do libre comercio, do libre mercado, un 35% da súa economía é o Estado, é o sector público. Por qué? Precisamente porque asumimos esa idea nos países máis ricos de que é importante que haxa unha participación activa para protexer determinados sectores, para intentar evitar que as persoas máis desfavorecidas non teñan acceso ao que consideramos servicios básicos.
E iso ten unha importancia moi grande en calquera país desenvolvido. Nos países menos desenvolvidos a situación non é así. Unha vez máis, por eso teñen menos esperanza de vida que nós. A partir desta premisa, claro, isto sona moi ben. Que ben ter un estado do benestar, ir ao médico cando me apetece, meu pai ten traballo, todo sona moi bonito. Pero claro, de onde sacamos os cartos? A pregunta importante é, de onde sacamos a pasta para proveer todos eses servicios que nos gusta ter? E aquí tamén vou facer varias preguntas. Unha, queremos pagar máis impostos ou menos? Alguén dixo menos, pero alguén dixo máis. Máis. E isto é unha pregunta importante, porque, e de feito me acaba de gustar a resposta espontánea, que moita xente dixo máis. Esta mañá fixen esta pregunta en clase a rapaces e rapazas de 18 anos. E unha rapaza gritou menos, que pensei que iba a saltar pola ventana. Pero super convencida. Evidentemente quero pagar menos. Pero claro, si quero pagar menos impostos, a seguinte pregunta é, quero unha mellor sanidade ou unha peor sanidade? E non podemos escoller as dúas a vez. Non podemos escoller menos impostos e mellor sanidade ao mesmo tempo. Iso é moi difícil de conseguir. Polo tanto, temos que pensar si queremos pagar máis ou si queremos recibir menos, porque non podemos telo todo a vez. E a seguinte pregunta é, de onde saca os cartos o Estado para darlle os cartos aos sergas para que os sergas funcionen? E realmente os Estados teñen tres mecanismos. Un primeiro, os impostos. Un primeiro clarísimo, que todo o mundo temos claro, porque os pagamos todos os días, cada vez que vamos a comer. Os impostos. E hai outros dous mecanismos que podemos usar. Cales se vos ocorren? De onde pode o Estado sacar cartos? As cotizacións. Perdón? As cotizacións. Sí, vamos a interpretar as cotizacións como impostos, aínda que non sea o mesmo, pero para simplificar. De onde pode sacar os cartos o Estado se non é de cotizacións e impostos? De inversión pública, de empresas públicas. De empresas públicas, vender e arrendar, si que é algo que hoxe o Estado fai pouco, xa non quedan moitas empresas públicas. Dúas opcións moito máis grandes. De unha delas falamos moitísimo. E sai na tele todos os días ou cada dous. En segundo lugar, da débeda. O Estado pode endebedarse. Podemos escoller non subirnos os impostos e endebedarnos pedíndolle un crédito ao Banco Santander ou emitindo letras do Tesouro ou facendo o que considere o Estado para conseguir débeda. Sí? Da débeda falase moitísimo, sale moito na televisión porque sempre parece un tema super importante. Despois falaremos un pouquiño da débeda porque son datos que me parecen interesantes. Terceira opción que podemos facer para conseguir os cartos, que suele ser a favorita dos gobernos, pero que tamén ten os seus problemas. Imprimir moeda. Eu doulle o botón de imprimir cartos e xa consigo pagarlle aos sergas todo o que quero. Dito isto, as tres opcións teñen problemas. E, en particular, se somos Galicia, temos, sobre todo na última opción, un problema moi grande, que é que nós non temos moeda. Entón, non podemos ir ao botón vermello de darlle a imprimir cartos, porque eso non depende de nós, depende do Banco Central Europeo. Entón, aí xa non podemos facer moito. Que, de feito, outra opción sería que tiveramos moeda propia, que, como curiosidade, alguén sabe onde está Macao? A alguén lle sona Macao? Sí, non? Venezuela. En China. É un Maracaibo. Sí, non? Cal dixeste? Macao. Mai Macao. Portugués. No mar do China, é un enclave chino que foi unha colonia portuguesa e siguen tendo moeda propia, non usan a moneda de China. A moeda en Macao chamase pataca, para que saibades que no mundo hai unha moeda que se chama pataca, porque quen chegou ali foron os portugueses e sigue existindo. Pero Galicia non ten moeda propia, nós non temos pataca, nós usamos euro. Así que aí nos quedamos sin opción, vale? Entón, se temos estas tres opcións de podo financiar aos sergas con impostos, con débeda ou imprimindo moneda, vamos a ver un pouquiño que estamos facendo e que está pasando ca financiamento da sanidade e dos servicios públicos en Galicia. Non vou a marear demasiado cos datos, ides ver unha chea de gráficas, podedes nin miradas. Xa vos explico eu aí o básico para que tampouco vos aburrades, porque son consciente de que pode ser aburrido. Primeira cuestión, en España páganse moitos ou poucos impostos? Que non é o mesmo a pregunta que fixen antes. Poucos.
E unha vez máis, gústame a resposta espontánea, porque non é habitual. E aí hubo un matiz. Depende Comparado con quen? Claro. comparado co resto de países europeos, por exemplo. Menos, creo. Menos. E eu ainda faría outro matiz. Depende quen. É xusto. Porque non é o mesmo que o paguen as persoas que teñen menos que paguen impostos as persoas que teñen máis. Pero, como primeira idea, que se aprendemos isto, pois xa aprendimos algo e me parece interesante, en España págase de media menos impostos que os países da Unión Europea. En España pagamos menos impostos que en outros países europeos. Polo tanto, se en algún momento escoitamos que en Dinamarca hai mellor sanidade que en España, normal, porque en Dinamarca fan un esforzo máis grande que en España pagando impostos. Entón, como consecuencia de que financian máis ao Estado, o Estado dá mellores servicios. Non queda unha. Ou temos unha ou temos outra. Esta é unha gráfica onde podedes ver a diferencia entre España e a Unión Europea en relación aos impostos. Non me paro xa tampouco con isto. Cuestión importante. Non se trata só de si pagamos máis impostos ou menos que Dinamarca, sino que se trata tamén de pensar quen paga impostos dentro do país. Porque, outra pregunta aquí que pode ser interesante, que nos gusta máis para pagar impostos? O IVA ou o IRPF? O imposto do valor añadido que pagamos cando vou aí ao súper a comprar calquera cousa, ou o imposto sobre a renta que vou a pagar cando cobro o meu salario. Que nos parece mellor? O IRPF. O IRPF. Estamos de acordo nesto? Creo que abarca máis. O IVA abarca máis. O IVA abarca máis, sin duda, porque afecta a todo o consumo. O IRPF son as persoas que cobran un salario, neste caso. Sin embargo, aquí hai un problema de redistribución, porque si solo cobramos, solo conseguimos recursos a través do IVA, e eu vou a comprar unha barra de pan, e a Mancio Ortega vai a comprar unha barra de pan, en impostos imos pagar o mesmo, a Mancio Ortega e eu. E é certo que a Mancio Ortega, como ten máis riqueza que a min, igual compra 5 barras de pan. Pero claro, tampouco vai comprar 45 barras de pan, porque o pobre Amancio tampouco pode comer tanto pan. ¿Sí? Entón, como consecuencia, o que significa é que o IVA é un imposto menos redistributivo que o IRPF, porque Amancio Ortega, que é máis rico que a min, no seu salario, cando lle aplicamos o IRPF, aplicamos unha porcentaxe maior que a min. Entón, el paga, supostamente, ou debería pagar, se o sistema funcionara correctamente, unha porcentaxe maior do que me toca a min, máis redistributivo. Quen máis ten, máis contribúe, para que todos poidamos vivir ben. Esa sería un pouco a idea. E tamén leva un debate moi grande aquí. Non me vou a parar máis, porque podíamos estar aquí 20 horas falando desto. Pero tamén para reflexionar sobre que tipos de impostos. Segunda cuestión, débeda. España, neste caso, aínda que tamén Galicia, pode endebedarse. Non recaudamos moito polos nosos impostos, pero non nos gusta que haxa menos médicos. Entón, o que facemos é aumentar a débeda para financiar, en este caso, aos Sergas. E aquí tamén vamos a ver datos que son interesantes, porque temos algunha referencia de canto é a deuda pública en España? 115%. Moi aproximado, efectivamente. En estes momentos, os datos que se publicaron a semana pasada din que a débeda pública española é do 110% do PIB. Iso que significa? Que España se foi endeudando ao largo do tempo, o Estado, digamos, as institucións públicas, se foron endebedando ao largo do tempo con diferentes actores, con inversores privados que compraron letras do Tesouro, con bancos aos que pediron crédito, ten varias opcións para financiarse. Como resultado, a débeda española é do 110% do seu PIB. É dicir, toda a economía española, todo o que facemos en España durante un ano e 2 meses, se iría a devolver a débeda. Esa é a débeda que ten España. E a seguinte pregunta é, isto é moito ou isto é pouco? Sona moito, non? Sona fatal. Sona fatal. Aínda que a resposta aquí é moi galega, porque realmente o que hai que decir é depende. E vou a poñer 2 exemplos. Argentina, un país ao que nestes momentos lle está indo bastante mal económicamente. Ten moitos problemas económicos a moitos niveles.
Sobre todo se fala de que ten un problema de débeda. E dis ti, se a nós nos vai como nos vai, pero a Argentina lle vai tan mal, igual nós temos un 110 e a Argentina ten un 500. Pois non, a Argentina ten un 80% de débeda pública. É dicir, non necesariamente por ter máis débeda pública nos vai peor. É un instrumento que está aí. Hai que saber usar ben ou se pode usar mal. Pero en estes momentos, como exemplo, España ten máis débeda pública que a Argentina. E non podemos dubidar que a España lle vai mellor que a Argentina en termos económicos. Sin embargo, exemplo a inversa, Xapón, ese super país donde nunca pasa nada, solo que inventan tecnoloxía espectacular e onde parece que todo vai bastante ben. Nunca falamos de Xapón. Débeda pública en Xapón, 250% do seu PIB. É unha animalada, visto así como cifra. É unha cifra absolutamente xigante. Sin embargo, todo vai ben en Xapón. É dicir, a débeda pública é algo que pode ser moi malo, pero pode que a veces tampouco sexa tan malo, como idea. Dito isto, a débeda pública en España, pois xa tedes esa idea, 110% sobre o PIB. E o que é importante, aumentou moitísimo desde que comezou a crise económica. A crise económica do 2008. Non me vou a parar demasiado sobre isto, pero é certo que a evolución da débeda foi o principal problema, sobre todo durante o goberno Rajoy, que se quería frenar. A obsesión do goberno Rajoy en termos económicos non era acabar co desemprego, por exemplo, era acabar ca débeda pública. E probablemente o gran fracaso económico dese goberno foi que intentaron rematar ca débeda pública, pero non o conseguiron. O único que conseguiron foi facer que se estabilizara. É certo que cando chega 2019 a débeda pública española xusto estaba empezando a caer e chegou o Covid. Como consecuencia, a débeda pública en España, unha vez máis, comeza a subir outra vez, porque nos pechamos, pero se inventa un mecanismo que evitou un drama social xigantesco que eran os ERTES. Seguro que nos acordamos de escoitar falar no telediario sobre os ERTES, porque o que facían era que o Estado financiaba os salarios das persoas que se quedaban, que non podían ir a traballar porque estábamos pechados, ¿sí? Pero claro, os cartos para financiar eses salarios teñen que sair de algún sitio, e evidentemente o goberno español tampouco quería subir os impostos, porque xusto en ese contexto tampouco era o mellor momento. Entón, de onde sacamos a pasta? Da débeda. Conclusión, pasamos dun 95% de débeda a un 125% en ano e medio, e agora está outra vez indo cara abaixo. Pero, pois, digamos que isto tamén sería un debate que dá para bastante. Se o vemos en termos de Galicia, e isto tamén é interesante, bueno, de feito, antes de falar de Galicia, unha pregunta. Quen ten as competencias en sanidade? Quen financia os Sergas, no concreto? Quen dá a pasta para os Sergas? O goberno galego, a Xunta de Galicia. Isto é importante, porque España, na súa organización autonómica, tomou unha serie de decisións que probablemente sean incompletas. Que significa isto? Que decidiu nos últimos 30 anos progresivamente descentralizar e que eses servicios básicos como sanidade ou como educación os provean as comunidades autónomas en base a unha mellor eficiencia, e eu son un firme defensor desta idea, porque se a toma de decisións está moi centralizada, os sistemas volvense moi ineficientes, é difícil xestionar sistemas moi grandes, entón ten sentido que os descentralicemos, volve a sanidade máis eficiente, que este controlada desde Galicia, que non que desde Madrid se controle toda a sanidade española, pero o que nunca se descentralizou foron os ingresos. Os nosos impostos son fundamentalmente para o Estado, non para a comunidade autónoma. Eso realmente para as comunidades autónomas xera moitísimas tensións, porque saben o que teñen que gastar. Necesitamos un sistema sanitario que pague a estes traballadores, que temos que invertir en este hospital porque o que sea, pero non saben exactamente canto cobran, porque non xestionan os seus ingresos. Isto é unha tensión moi grande que existe no lío competencial español, que os ingresos están moi centralizados en Madrid e, sin embargo, os gastos están bastante descentralizados, sobre todo nas comunidades autónomas. Isto tamén sería outro debate grande. Pero o que é interesante é ver que, se pensamos nesa débeda pública da que estábamos falando, a inmensa maioría da débeda pública quen a causa é o goberno central.
non as comunidades autónomas, para nada os concellos, que os pobres teñen unha capacidade de gasto moi pequeniña, e eso tamén dá para outro debate, pero nunca son os concellos, pouquiños son as comunidades autónomas, e o grosso, o máis importante da débeda, ven do goberno central. Isto tamén dá para falar da organización do Estado, que é algo que se nos queda longe, pero que tamén deixo aí, porque pode ser interesante. Como está Galicia en termos de débeda pública? Como podedes ver, desde 2009 aí xuntaronse dous elementos que cambiaron moito a política económica en Galicia. Un cambio de goberno, é o ano no que entra Feijóo no goberno galego, e dous, un cambio radical da coyuntura económica, porque é cando comeza a crise económica de 2008. E a partir de 2009 e sobre todo de 2010, vemos que moitísimas cousas cambian na economía de Galicia. Unha delas é a débeda, que Galicia non tiña prácticamente débeda, e como podedes ver, comeza a subir de forma moi rápida a partir do ano 2010. É dicir, que Galicia aumenta a súa débeda, España aumenta a súa débeda, e realmente isto é algo que foi bastante habitual nos países europeos. Isto tampouco é que fora unha anomalía, pero digamos que recurrimos cada vez máis á débeda para que sigamos tendo sanidade. Aínda que veremos que o servicio sanitario non lle foi moi ben en este período. Terceira opción, imprimir cartos. A miña favorita. Doulle o botón, me tiro a dormir e teño máis cartos ao final do día. Isto é maravilloso. A cuestión é que isto ten límites. Non vou entrar en esta cuestión porque daría para moito. Despois, se queredes no coloquio, podemos falar sobre imprimir moneda, que non deixa de ser un debate divertido. Pero, avanzando xa, canto gasta España en servicios básicos, en servicios sociais? E aquí, antes de nada, unha vez máis, de formación profesional, me vou á historia, pero me gusta desmitificar unha idea. O franquismo foi absolutamente tráxico en termos de gasto social. E por eso, cando fixen a pregunta de desde cando temos sanidade pública, me gustou a resposta porque foi 50 anos. Se fixéramos esa mesma pregunta en Alemania ou en Francia, nos dirían 80 anos. E a referencia temporal sería diferente. Porque para moitas cousas, e a sanidade pública non foi unha excepción, o gasto social español non comezou a ser grande en este ámbito hasta os anos 70. E aquí tedes unha gráfica da diferencia do que gastaba España en sanidade, mellor dito, en gasto social, sanidade, educación, prestación, do que gastaba o Estado español comparado ca media europea. E nos anos 60, por exemplo, a media europea era 3 veces superior a española. É dicir, que se en España se gastaban 5 euros en sanidade pública, en Francia se gastaban 15. É dicir, 3 veces máis. Non é un euro máis, ou un 5% máis. É un 300% máis. Os servicios sociais en España teñen un despliegue moi rápido, pero moi tardío. Moito máis tardío que en outros países europeos. E esta idea me parece importante porque moitas veces asumimos que nos anos 40 en España xa había certo sistema de prestación e protección social. Era un sistema irrisorio comparado cos sistemas de protección social que se estaban desenvolvendo en Europa. Nese sentido, chegamos moi tarde, pero moi rápido. A cuestión é que, a partir dos anos 70, de forma moi rápida, sí que nos acercamos a Europa. E chegamos aos anos 2000 e xa nos parecemos bastante aos países europeos. Pero nos anos 60 estábamos a galaxias de distancia. Dito isto, non me vou a parar aquí nesto, tampouco vou parar nesto que xa o comentei, e vamos aos datos, que non sei que tal vou de tempo. Ben. Ben canto teño, porque 50 minutos me parecen moitos minutos. Non sei canto. Fala o que tens que falar. Vale, perfecto. Olvídate do tempo. Agora vou ter que dar marcha atrás para ganar minutos. Indo ao concreto, canto gasta a Xunta de Galicia nos Sergas? E aquí agora sí que xa só vamos a falar de sanidade. E aquí hai datos que son interesantes. E é, o ano 2009 marca un punto de inflexión absolutamente abrumador en termos de financiamento da sanidade. ¿Sí? Esta gráfica o que nos amosa é cantos cartos gasta a Xunta na Consellería de Sanidade. E como podedes ver, se empezamos no ano 2005, pois estamos en este punto e sube moi rápido. 2005-2009 é unha época de gran expansión de gasto sanitario. Se amplía a cobertura sanitaria e se amplían os recursos que desde o sector público se lle está dando á sanidade.
É un período bastante concreto de forte expansión. Si chega 2009, e como podemos ver, todo o camiño que estivéramos andando os 4 anos anteriores comeza a ir para baixo. E o que hai é un primeiro período de axuste, é o primeiro goberno Feijóo, 2010-2013, que tamén é cando cambia o goberno en Madrid e se aproba o rescate financeiro, seguro que tamén lembramos aquela época, a época dura de recortes en números, é isto, que gastábamos algo máis de 4.000 millóns de euros en sanidade en Galicia, ollo esa cifra, porque é difícil pensala incluso, 4.000 millóns de euros, non se me mi madre, son moitos ceros a poñer aí, 4.000 millóns de euros, gastábamos algo máis de 4.000 millóns de euros en sanidade e en 3 anos lle quitamos 400 millóns. Perdimos un 10% do orzamento sanitario. Eso, como é lógico, debería levar ou a que teñamos un 10% menos de médicos ou a que haxa determinados servicios que funcionan un 10% peor ou a situacións similares ou a que os mesmos médicos que temos teñan que facer máis traballo no mesmo tempo, etc. Como é obvio, se lle quitamos un 10% de recursos ao sistema sanitario, o sistema sanitario non pode funcionar igual debe, claramente. E iso levou a unha situación que nos fixo perder unha década en termos de servicio sanitario. Hasta o ano 2018-2019 non se recuperou o gasto público en sanidade que tiñamos 12 anos antes. Perdimos unha década. Xa non é que deixáramos de medrar, é que nin siquiera volvimos ao mismo punto. Cuestión agravante, tamén é mala suerte, pandemia mundial. Xusto nun contexto onde o sistema sanitario está moi tensionado por esa falta de recursos. Isto é así hasta o punto de que o ano 2021 foi un ano onde medrou moito o gasto sanitario, porque foi ese ano onde xa se estaban poñendo vacinas, etc. E hubo un repunte importante. Aí a propia Xunta dixo, non, hai que gastar cartos en sanidade, hai que buscar os cartos de onde sexa, pero hai que gastar cartos en sanidade. E así foi. Aquí vemos un crecemento grande do ano 2020 ao ano 2021. Vamos a gastar moito máis. 2022, bueno, chavales, xa pasou o COVID, volvemos para baixo. Tampouco vamos a andar financiando novamente con grandes partidas ou con grandes novas partidas a sanidade. Idea importante esta. Perdimos máis de 10 anos de financiamento sanitario. Volvimos para atrás. E aínda agora estamos volvendo ao ano 2008. E o ano 2008 xa comeza a quedar moi longe. É dicir, durante 15 anos non fomos capaces de garantizar que a nosa sanidade teña o financiamento que tuvo en aquel momento. E xa empezan a ser moitos anos. Xa non é un momento coyuntural, xa se volve algo máis estructural. Isto sería a taxa de variación. Canto sube, canto baixa anualmente. Como podedes ver, a partir do ano 2010 comeza a caer o orzamento galego. Hai unha subida grande despois no 2021, que comentaba, pero no 2022 unha baixada grande. Entón, tampouco acabamos de resolver moito nese sentido. Non nos interesa. Consecuencias. Que significa isto? Como nos afecta a nós que a Xunta de Galicia decida que financia máis ou que financia menos, en este caso a Consellería de Sanidade? Varios exemplos. Días de espera promedio nos hospitais do Sergas. Canto tempo teño que esperar? Como podedes ver, dende 2011 a 2016 subiron as listas de espera. A partir de 2017 hai unha pequena baixada, unha vez máis, COVID, saturación dos sistemas sanitarios, e no 2022 estamos por riba de 70 días de espera promedio. Datos do IGE, do Instituto Galego de Estadística. Non é moi difícil atopalos. É dicir, en estes momentos, as listas de espera da sanidade son máis altas que en 2010. E, teóricamente, as premisas de aquel Keynes e daqueles vencedores da Segunda Guerra Mundial eran: necesitamos un estado de benestar para que progresivamente melloren as condicións de vida e as condicións asistenciais da nosa poboación. Nos olvidamos deso no 2009. Non só nós en Galicia, pero en Galicia tamén nos olvidamos deso. Que aconteceu? Que como resultado, hoxe en día temos que esperar máis días para unha intervención no hospital do que esperábamos fai 13 anos. Sí? Unha primeira consecuencia bastante clara. Ainda que a min esta é a que máis me gusta como dato. Número de camas hospitalarias. E poño dous datos diferentes.
Cantas camas teñen os hospitais galegos para poder ofrecernos a nós, no caso de que esteamos enfermos ou enfermas, e necesitemos unha cama nun hospital. O que vemos, e é a liña azul, o que vemos é que no ano 2009 había 7.400 camas e nestos momentos estamos en 6.600. Se desmantelaron camas. Hai menos das que había. O que, ademais, é particularmente grave porque esas camas siguen estando aí. Entón, o que tamén podemos ver é as camas que funcionan, as camas que están colocadas e útiles para ser utilizadas nun hospital, sobre as camas que hai nos hospitais, porque siguen ali. O que pasa é que ou non temos o persoal, ou son zonas que non están habilitadas nos hospitais, e o que acontece na actualidade é, e isto é a liña vermella, é que nestes momentos hai un 12% de camas que están aí, pero que non se usan, porque non están en funcionamento, porque preferimos evitar contratar enfermeras para atender esa situación, porque preferimos non ter doutoras para atenderse a esas persoas, porque temos que realizar algún tipo de obra en esa zona, ou preferimos non encender a calefacción, que é moi cara para os servicios sanitarios. Entón vamos a evitar que haxa determinadas camas en funcionamento. A min este me parece o dato máis tráxico, que é que temos servicios potencialmente disponibles, pero que non aproveitamos. Non se trata de decir que necesitamos outro hospital en Santiago e non temos os cartos para construílo. Normal, construir un hospital é complicado, pero que xa o temos montado. E, sin embargo, houve un progresivo descenso das camas disponibles sobre as camas totais. É un dato que a mí, a verdade, me parece tamén como moi curioso. Terceiro exemplo, médicos en atención primaria. Se non me equivoco, sí, médicos en atención primaria. E aquí vamos, unha vez máis, de 2008 a 2011. De 2008 a 2021, perdón. De 2008 a 2011 hai unha inercia, que xa viña de máis atrás, de aumento da contratación de médicos. Porque, de feito, e aquí, bueno, tampouco son eu o máis experto en xestión sanitaria, pero as recomendacións da Organización Mundial da Saúde é que se destine un 25% do orzamento sanitario á atención primaria. Un de cada 4 euros dos Sergas á atención primaria, obligatoriamente. Porque eso é o que vai a facer é evitar saturar o resto de servicios. Se a atención primaria funciona mal, urxencias do hospital colapsa. Se a atención primaria funciona ben, a urxencias chega menos xente e, sobre todo, as enfermidades poden detectarse de forma máis precoz e evitamos que outros servicios se colapsen. Isto ten bastante sentido. O problema é que en España non hai demasiada tradición de que a atención primaria sexa ese eixo principal para a atención sanitaria. Eso estaba cambiando a inicios dos 2000. Entón había unha inercia, como podedes ver, de maior contratación de persoal, de médicos e médicas en atención primaria. Hasta o punto de que tiñamos para facernos unha idea, 2.550 médicos de atención primaria. Para facilitar, 2.500. Había 2.500 médicos de atención primaria no 2011. Se vamos ao mundo actual, perdimos 50 médicos. E non se trata da idea de que haxa 50 máis ou que haxa 50 menos. O grave é que antes deste período estábamos aumentando o número de médicos en 50 ou 100 anualmente. Estábamos facendo que a atención primaria fora mellor, porque aquí iba a poder haber un médico máis en Outes que alixeirara os cupos do resto de médicos ou que dera un servicio de odontoloxía ou de psicoloxía ou do que sexa, ou máis servicios ou mellor calidade asistencial. Sin embargo, esa dinámica se rompeu e nos últimos 15 anos o número de médicos en atención primaria é o mesmo. Pero é que, ademais, nos últimos anos estamos empezando a ver que cae, producto de que xa comeza a haber moitas xubilacións e non somos capaces, ou o sistema non está sendo capaz, de recuperar o número de persoas que están traballando como doutoras ou como doutores en atención primaria. ¿Sí? E isto tamén é un dato importante, porque ao final a atención primaria sempre é ese primeiro punto ao que imos e é onde temos o contacto máis directo ca sanidade, e se eso funciona mal, xeralmente que meu pai atenda mal, porque non ten tempo para traballar, acaba xerándolle moitos problemas a moitos outros médicos, porque vanse arrastrando erros médicos. Sin embargo, se el fai un bo traballo, non é só bo para ese paciente e para el, é bo para o paciente, para el e para as persoas as que lle evita traballo. A atención primaria libera recursos, non os xera, porque evitamos que haxa xente que enferme máis
e acabe indo a outros servicios no hospital. E é algo que, por desgracia, tamén se cortou nos últimos 15 anos. Non nos interesa e realmente esta é unha táboa de privatización da sanidade para falar daquilo que vos decía ao principio, de que unha opción pode ser financiamento público pero para empresas privadas, e non vou entrar demasiado en eso, pero simplemente como idea, Galicia é das que solemos estar aí no ranking máis ben hacia arriba de privatización, porque hai servicios privados ou porque o Sergas financia a hospitais ou a entidades privadas para realizar a súa actividade. Sempre están arriba Madrid e Cataluña, con diferencia, son sempre as punteiras, pero Galicia suele estar bastante cerca, e iso é pouco habitual, porque se comparamos as comunidades autónomas de baixa renta en España, Extremadura, Asturias, Nós, as Castelas, xeralmente son as que van hacia baixo, e sin embargo nos estamos arriba. Realmente somos bastantes bons alumnos da privatización, pero volvemos ao principio. Eu por un móvil escollo canto pagar, pero por un médico o dou todo. E iso acaba creando problemas se nos fomentamos que a xente teña que pagar pola súa sanidade en lugar de permitir que poida obter sanidade cando necesite. E con eso xa remato. Isto é arriba aí no Tremuzo, así que, pois, calquera cuestión ou calquera pregunta, totalmente disposto para contestar. Muchísimas gracias. Xantiño marchou a vila consultar co abogado, regaloulle unha fitiña e faloulle castellano, regaloulle unha fitiña e faloulle castellano. e así lle respondeu o abogado. Mire usted, la seguridad social es la seguridad, pero si quiere usted vivir tranquilo, deje el médico del seguro, váyase a Santiago y consulte con uno de pago. Xantiño voltou pra casa, pensativo e cabreado. Chorando foise pra cama, correu mano espiñado. Chorando foise pra cama, correu mano espiñado. Que probes que somos a xente da aldea, que aínda mantemos a quen nos torea, a quen nos torea e torea nos ve. A culpa é nosa, non che de ninguén. Toda noite sin dormir, decide coa súa muller A Santiago saíren nun turismo de alquiler. A Santiago saíren nun turismo de alquiler. E así lle respondeu o doutore. Le aseguro a usted que lo suyo es de pronóstico. Don Juan, no puede usted trabajar más. Lo que tiene que hacer es acogerse a la seguridad social. Hoxe pagou ben cartiños por palparlle o espiñazo. Veuse pra casa fodido, cos dolores aumentados. Veuse pra casa fodido, cos dolores aumentados. Que probes que somos a xente da aldea, que aínda mantemos a quen nos torea, a quen nos torea, torea nos ve. A culpa é nosa, non che de ninguén. Os parentes e veciños din que todo ten amaño. Que regales a monciños o fillo do secretario. Que regales a monciños o fillo do secretario. E así lle respondeu o fillo do secretario. La cosa no está nada fácil. Le aseguro a usted que los tiempos están muy malos. Pero por lo que se ve, miraremos y haremos lo que se pueda. Recolleron yo xamos e voltou coa esperanza. Que lle deran a razón dos males da súa espalda. Que lle deran a razón dos males da súa espalda.
e o xa non sabe nada. O dos dereitos humanos é todo unha trancallada. O dos dereitos humanos é todo unha trancallada. E probes que somos a xente da aldea que aínda mantemos a quen nos torea, a quen nos torea.